Xunta sigue blindando o apoio ás familias con nenos e nenas en idade escolar, con axudas económicas en función da renda para apoiar, como sempre, a quen máis o necesita de modo obxectivo. Por lo tanto, hoxe acordamos destinar algo máis de 17 millóns de euros a axudas para adquirir libros de texto ou material escolar para fillos e fillas que estén, pois eso, en idade escolar. Van ser tres liñas. A primeira, 9 millóns de euros, vales para adquirir material escolar. E serán para fogares que teñan unha renda per cápita igual ou inferior aos 10.000 euros per cápita, por persona. 5,7 millones, axudas directas para mercar non material, como na orden anterior, sino libros de texto. As achegas, as axudas oscilan entre os 160 e 240 euros en primaria e os 180 e 270 na ESO, tamén en función da renda, estas franxas. E a terceira liña, algo máis de 2,3 millóns de euros, é para seguir mantendo e renovando o fondo solidario que existe nos centros para que as familias en préstamo poidan acceder a libros de texto cada curso ata un máximo de 6. Ese é un fondo que existe nos centros escolares e que hai que seguir renovando, e para eso se achegan 2,3 millóns de euros. En total, en tres liñas, como decía, 17 millóns de euros para seguir axudando os pais e nais con fillos en idade escolar. No caso de Vigo, vemos tamén problemas de inseguridade, o alcalde pois facendo pinza co su delegado de goberno, con Abel Losada, pois tampouco se preocupan pola seguridade dos veciños e das veciñas, vemos casas ocupadas, narcopisos, narcocasas, efectivamente, o alcalde de Vigo, Abel Caballero, preocúpalle máis Nueva York que os problemas dos vigueses. La Policía Nacional ha detenido en el barrio vigués de Navia a un hombre acusado de robar en la vivienda de su vecina mientras ésta permanecía hospitalizada. El sospechoso aprovechó que tenía un juego de llaves para acceder al domicilio sin forzar la entrada y sustraer 1.000 euros en efectivo, un móvil, relojes, pulseras y una libreta bancaria. Con ella realizó dos retiradas de 600 euros en un cajero automático. La hija de la víctima denunció los hechos tras encontrar la casa revuelta y detectar los movimientos bancarios, bloqueando de inmediato la cuenta. Gracias a las cámaras de seguridad, los agentes identificaron al autor, que resultó ser el vecino con acceso a la vivienda. Fue detenido por hurto y estafa, y parte de los objetos robados ya han sido recuperados. La investigación ha sido llevada a cabo por la UDEB Robos de la Comisaría de Vigo Redondela, S. Falaba agora cos responsables da súa construción, do seu diseño da súa construción. Eu quédome sempre cos plazos que se anuncian o primeiro día e, polo tanto, agardo que dentro de 21 meses, se pode ser antes, pero 21 meses, esto sexa unha realidade. O sea, un acto, eu creo que moi bonito, moi simbólico. A mí me gustaría destacar primeiro a xustiza de chamarlle a este instituto o instituto que vai supoñer un dos maiores investimentos nun centro educativo da Xunta de Galicia, o nome de Domingo Villar, facelo aquí en Vigo, e a partir de aí honrar sempre a súa memoria. Xa o estamos facendo, pero cando este construído e cando este funcionando, pois quedará para moitísimo tempo, será coñecido, seguro, como o Domingo Villar, como se chama o instituto, sacándolle do instituto e poñéndolle o nome, polo tanto estaremos sempre recordando a súa memoria e moitísimas gracias á familia por estar aquí e por todas as facilidades para que darlle o nome de Domingo a este instituto poida ser unha realidade. Eso é o primeiro motivo de satisfacción. O segundo é que efectivamente vai ser o primeiro gran investimento, como se nos acaba de explicar, que leve todas las melloras, todas las novas ideas, todos los novos diseños do futuro que supón o plan de arquitectura pedagóxica da Xunta de Galicia, que aquí vai ser unha realidade dende o principio ata o final. Funcional, sinxelo, eficaz, coas últimas tecnoloxías, coas últimas innovacións, eso é o que queremos facer a partir de agora, e aquí o queremos facer especialmente ben. E a Terceiro motivo de satisfacción é que ímolo facer aquí no barrio de Navia, donde este é o pulmón donde Vigo está crecendo, donde a Xunta de Galicia está facendo moitísimas actuacións. Estamos construindo aquí, construindo o novo Vigo, o gran esforzo inversor en materia de vivenda pública en Vigo e probablemente o maior de Galicia se está concentrando aquí donde estamos e, polo tanto, cando fas vivendas para que vivan persoas, tamén tes que facer edificios para darlle servicio a todas esas persoas. E agardamos que este instituto sexa un dos servizos que funcione mellor dende o principio e que estea ao nivel das vivendas públicas que estamos a facer dentro dese compromiso de facer 4.000 vivendas en 4 anos. Insisto, aquí estamos concentrando moitísimos esforzos e a mí eu agardo que haxa vivendas xa entregadas antes de que se remate o instituto, pero cando o instituto estea rematado e empece a funcionar, pois que todas esas vivendas que estamos construindo complementen o instituto complemente as vivendas. É certo que isto podíamos ter empezado antes, levamos bastantes meses esperando primeiro pola licencia, luego por unha serie de requerimentos que se nos fixeron pola proximidade das estradas con moito tráfico, todo eso intentamos cumplimentalo rapidamente e hoxe é a feliz realidade de que de aquí en adiante temos eses 21 meses para facer este edificio, que non vai ser sinxelo, vai utilizar as técnicas industrializadas que estamos usando tamén en moita vivenda pública para, sin perder calidade, acelerar os plazos de construcción e, insisto, agardo que en menos de 2 anos podamos estar aquí todos os que estamos aquí, como mínimo, e moitos máis, inaugurando un edificio que vai ser emblema do sistema educativo moderno da Xunta de Galicia, vai levar un nome que nos encha a todos de orgullo e vai estar aquí en Navia, donde a Xunta está facendo un enorme esforzo inversor. Moitísimas gracias á familia, moita sorte aos que a partir de agora se van ter que ocupar e convertir esta parcela no que acabamos de ver, se nos acaba de explicar en que vai consistir. Ogallá que sexa así e, insisto, se pode ser en menor plazo, mellor todavía. Moitas gracias. Cada camiño é unha aventura, unha experiencia persoal. Efectivamente, hai moitísima xente que repite camiños, camiños diferentes, ás veces o mesmo en diferentes épocas do ano, con diferentes compañías, é sempre unha aventura diferente. E iso é o que lle dá toda a maxia. Temos por diante un futuro espectacular. É a mellor marca que ten Galicia, que ten Portugal en moitos sentidos, e unha maneira de colaborar, de cooperar, de deixar atrás diferencias pequenas frente ao que supón o camiño. E este camiño portugués pola costa é o mellor exemplo. Si en 10 anos se conseguiu todo o que se conseguiu, dubido que haxa ningún proxecto que tivera este crecemento espectacular. Dicíase aquí, por sí solo, en parte, porque o camiño ten esa maxia, pero, sen ningunha dúbida, aquí colaborou moitísima xente. E se están facendo as cousas en xeral, con escasísimas excepcións, dun xeito fantástico. E eu agradezo a xenerosidade de todos aqueles que entenden que nos grandes asuntos hai que aparcar as diferencias. E todos aqueles que creen que vale a pena apostar por este proxecto. Con afán de lucro no mellor dos sentidos, hai que emprender, hai que facer economía, hasta os que dedican boa parte do seu tempo desinteresadamente en algo que lles gusta e que creen que están contribuindo a darlle riqueza aos seus territorios. Estamos pisando a cera a tope con Galicia Calidade. Eu sempre digo que Galicia Calidade, para entenderse, hai que dar exemplos que non necesiten explicación. E creo que este camiño, en estes 10 anos, é un dos mellores exemplos para entender todo iso. Por lo tanto, moitísimas gracias, que esto siga dando enormes satisfaccións. Isto vale para todo. Permitídeme para rematar un saludo moi especial aos meus amigos de... Non sabía que iban a estar aquí. Claro, despois os vexo aquí e digo é que tiñan que estar aquí, non se podría entender outra cousa. A Javier Pitillas, a todo o mundo de Discamino, que creo que explica perfectamente o que isto supón. E sempre me emociono <laughs> cando falo deles. Polo tanto, moitísimas gracias a todos. Son 10 anos fantásticos. Dentro de 10 anos, o que lle toque celebralo, que diga que aproveitou. O que empezou López Chaves, o que fixeron os que viñeron, os que viñemos despois, e que aproveitarán os que veñan despois deles todo o que se leva facendo. Larga vida, longa vida o Camiño de Santiago e especialmente o camiño portugués pola costa que hoxe está de aniversario. Moitas gracias. Falaba das cifras que non vou dar, pero que os crecementos son espectaculares. Aceleramos de 0 a 100 en moi poucos anos. E a progresión agora mesmo é espectacular, se sabemos facela con sentidiño e conseguimos que veña cada vez máis xente de máis países, que veña durante todo o ano, que veña a disfrutar e que encontre todo tipo de ofertas, porque hai moitas demandas diferentes, efectivamente, desde o camiño máis tradicional, o que vén cun alto nivel de exixencia que está disposto a pagar e, polo tanto, temos que ter habilidade de poder ofrecerllo. O camiño cubre todo eso e é posible, e non fai falta renunciar a nada. E para eso temos moitísimos retos e moitísimas cousas. Eu non vou a eludir o elefante na habitación de que a principal cidade que atraviesa o camiño sexa a que máis vive de espaldas dende o punto de vista oficial. É unha pena. Dicía meu pai que o esforzo inútil produce melancolía. Eu vou seguir esforzándome. E creo que hai que seguir esforzándose e non caer na melancolía de non renunciar a que se poña en valor e que se aproveiten todas as posibilidades. E, polo tanto, eu lle agradezo a todo o mundo que cree que todo eso se pode suplir entre todos, neste concello e en todos os demais. E a labor institucional, o colaborar entre... Porque ademais son moitos concellos e, polo tanto, hai diferentes cores políticas. E entender que o que nos une a todas as administracións é ese camiño e que non debe haber outra cousa que espírito de colaboración, cero afán de protagonismo, porque, como se decía aquí, un peregrino pasa por moitos sitios. E o peregrino que sale desde Lisboa ou desde máis cerca en Portugal, e despois, cando vai chegando aos sitios, vai tendo as experiencias que colleu, boas e malas, e, polo tanto, todos van a ser beneficiarios si tivo boas experiencias do que pasou e tamén o contrario. Polo tanto, nos interesa a todos que as experiencias sexan boas dende o quilómetro cero que faga cada peregrino ata que chegue a Santiago de Compostela. Bueno, estamos asistiendo a una subida de los precios de la vivienda en toda España, en Vigo también, y un precio de la subida de los alquileres. Cualquier portal que se utilice, pues el Idealista o algunos otros portales, pisos.com, ratifican, con diferentes cifras, pero ratifican la subida de los precios de la vivienda en Vigo. ¿Cuál es la causa? La causa es que la Xunta no construyó ni una sola vivienda de pisos de alquiler a precio tasado en los últimos 18 años. En 18 años, la Xunta de Galicia no hizo ni un solo piso de alquiler a precio tasado, ni uno. Pero viviendas con algún tipo de protección para clases medias, para trabajadores, hizo 62. Y le dio el suelo el Ayuntamiento de Vigo. Por tanto, hay una subida del precio de la vivienda y un causante que es la Xunta de Galicia. La Xunta de Galicia abandonó durante 18 años la construcción de vivienda con algún tipo de protección. Baste como muestra Emilio Pérez Touriño, en 4 años de gobierno hizo 450 viviendas, la mayor parte en alquiler, a precio tasado. La Xunta, en 18 años, 62 y 0 de alquiler. Bueno, pues claro, a la vista de este fracaso y de esta desatención, yo diría que tirria que le tiene la Xunta a la ciudad de Vigo, pues el Concello y Zona Franca estamos avanzando en la construcción de viviendas. Como es bien conocido, estamos creando una empresa pública desde el ayuntamiento y el ayuntamiento está en este momento con la involucración de un número tan importante de viviendas, 715. Zona Franca tiene en marcha en este momento, y la acabamos de anunciar ayer, 90 nuevas viviendas y en total, entre los dos, 805. Nosotros, más de 200 viviendas en Santa Cristina de Lavadores, 27 viviendas en Esturáns, 88 viviendas en Barreiro, 401 actuaciones de rehabilitación en Casco Vello, en Bouzas, en Coia, en Santa Clara, en Teis, en San Pablo, en San Roque y en La Salgueira, además de El 80% de viviendas protegidas, además de el 30% de viviendas protegidas en el PXOM. Y por tanto, ¿quién está en este momento actuando? Estamos actuando desde el Concello y se suma a la actuación Zona Franca. Aparte, estamos actuando para que viviendas vacías que en este momento están sin estar alquiladas, ayudándoles en la reforma y ayudándoles en el proceso, salgan al mercado de vivienda. La Xunta de Galicia en este momento está haciendo 300, 350 viviendas. Nosotros, el doble. ¿Y quién recibe el dinero desde el Gobierno de España? La Xunta, que recibe el 60%, para ser exactos, recibe el 63% del dinero que dedican a la vivienda. El Gobierno de España se lo da a la Xunta marea la perdiz y oculta que quien paga 2/3 de cada vivienda de las solo 200, 300, 400 que están haciendo es el Gobierno de España. Nosotros, desde el Concello, 715 actuaciones de vivienda en marcha. Zona Franca, 90 actuaciones en marcha, en total 805, el doble que la Xunta de Galicia, el doble, sin recibir ni un céntimo, porque está obligado el Gobierno de España a dárselo a la Xunta de Galicia. Yo no sé a qué dedica el dinero que le da el Gobierno de España, pero a Vigo no. ¿Quién se lo queda? No lo sé. ¿Dónde? No lo sé. Pero el Gobierno de España paga para que haya viviendas en Vigo y la Xunta de Galicia no las hace. Pero el dinero se lo queda. El dinero se lo queda. La Xunta de Galicia solo piensa en Vigo para coger dinero de esta ciudad y llevárselo a otros sitios. A emerxencia habitacional continúa a se agravar na cidade de Vigo. A día de hoxe son menos de 300 as vivendas dispoñíveis para alugueiro residencial, concretamente 286. Isto significa que neste momento na nosa cidade xa temos 7 pisos turísticos por cada vivenda alugábel. Ademais vemos como máis do 80% dos alugueres dispoñíveis continúan por acima dos 700 euros mensuais, con micropisos de apenas 40 metros cadrados que xa se ofertan entre os 500 e os 1.100 euros. Á situación imposíbel do alugueiro engádese unha nova burbulla especulativa arredor da vivenda de compravenda, como demostra o aumento dun 15% do prezo do metro cadrado no último ano, que se sitúa xa a décimas do prezo tope histórico atinxido no ano 2010. E todo nunha cidade na que xa son preto de 10.000 as familias rexistradas como demandantes de vivenda protexida e na que existen máis de 22.000 vivendas baleiras. Diante desta situación, desde o Bloque Nacionalista Galego, temos que seguir a exixir políticas reais e avances concretos. O gravísimo problema da vivenda en Vigo non se resolve con anuncios, con fotos e titulares da Xunta do Partido Popular sobre as mesmas vivendas do Plan Parcial de Navia, das que apenas 400 están nalgunha fase de desenvolvemento. Tampouco se resolve con promesas reiteradas por parte do Goberno municipal de Abel Caballero, que continúa sen ter constituída a empresa municipal de vivenda anunciada hai máis de 300 días. Por iso, o BNG urxe ao Goberno municipal a acelerar o proxecto de 200 vivendas protexidas de promoción pública na contorna de Santa Cristina en Lavadores. Un proxecto que, malia ser anunciado en outubro de 2024, apenas rexistrou avances, ficando aínda pendente do proxecto de urbanización do ámbito e da creación da empresa municipal de vivenda a que, segundo anunciou o alcalde, se lle vai encomendar a súa construcción. Para que as 200 vivendas de Santa Cristina poidan comezar a construírse, é necesario trasladar o Parque Central de Servizos do Concello que hoxe ocupa esa parcela. Para iso, o Concello xa comprou outro terreo en Severino Cobas, polo que demandamos da Concellería de Fomento que poña en marcha de inmediato ese traslado para non demorar aínda máis esas vivendas protexidas que suporían un importante alivio nun mercado que continúa a expulsar a millares de familias e de mozas e mozos por causa dos prezos imposíbeis da vivenda en Vigo. As viguesas e os vigueses precisan e merecen vivenda accesíbel agora e por iso non podemos aceptar máis demoras. Dotarnos de persoal e medios para sacar isto adiante, senón así, é imposible. Bueno, non me vou a enrollar moito, vou a ler un manifesto, vale? Unha nota de prensa que tamén vai ser entregada a todos os medios de comunicación. Pola dignidade da xustiza. Fracaso na implantación da Lei de eficiencia. Os profesionais de xusticia alzamos a voz para denunciar públicamente a situación crítica e nefasta que atravesa a Administración de Xustiza na nosa terra, tras o intento de implantación da mal chamada Lei de Eficiencia Organizativa. O que se vendeu dende o Ministerio como unha modernización organizativa resultou ser un ataque frontal aos dereitos dos traballadores e das traballadoras de todo o país. E o que é peor, un deterioro flagrante do servicio público que recibe a cidadanía. A realidade nos xulgados de Galicia desminte a propaganda oficial. Non pode haber eficiencia sen un aumento real de cadro de persoal. Estamos asistindo a unha sobrecarga de traballo insosteñible para a maioría dos compañeiros. Esta situación de caos non é accidental, é froito dunha estratexia de recorte encuberta polas administracións implicadas. Todo o colectivo de xusticia de Vigo, de todo Galicia e de toda España pedimos reiteradamente a constitución urxente dunha mesa sectorial, dunha mesa de negociación, a cualquier administración implicada que sexa, para afrontar esta situación caótica. Non se pode deseñar o futuro da xusticia a costas dos que a fan funcionar, que son os traballadores e a todos os profesionais que estamos neste edificio e no resto de España. A falta de diálogo real e a política de feitos consumados son unha falta de respeto á profesionalidade de todo o persoal de xusticia. E mentres a sobrecarga de traballo asfixia as oficinas, o Ministerio de Xusticia e as comunidades con competencias transferidas mantén unha actitude neglixente ao non cubrir nin siquera as plazas vacantes existentes que hai nas oficinas. Hai postos baleiros desde fai meses que non se ofertan a interinos, obrigando ao resto do equipo a asumir o traballo dos compañeiros que non están. O aforro a conta da saúde laboral é intolerable e as administracións aforran soldos permitindo que as oficinas xudiciais colapsen. E, por suposto, rexeitamos frontalmente este modelo de gobernanza que impón esta reforma. Y seguimos avanzando en el homenaje de la ciudad a Iago Aspas. En la Junta de Gobierno del próximo lunes damos cuenta de la aceptación por parte de Aspas de la realización de una escultura. Una vez que demos ese paso en la Junta de Gobierno, continuaremos con el procedimiento y convocaremos un concurso de ideas. Al ganador del concurso de ideas se le contratará la realización y la ejecución de la escultura. A partir de ahí se procederá al emplazamiento en el exterior de Balaídos, en la zona de confluencia de las gradas de tribuna y la grada de marcador, allí donde están la palabra Balaídos, allí mismo en aquella zona se establecerá y se va a ubicar la escultura. Por tanto, ya tenemos la cantidad de dinero preparada para todo este homenaje y lo que significa. Y Iago Aspas, bueno, pues no hay que justificar por qué se hace, ¿no? Pues uno de los, o el deportista más destacado en la historia de la ciudad, máximo goleador del Celta, jugador excepcional, valores tan importantes como el arraigo, la fidelidad institucional, el compromiso con la ciudad, el compromiso con el club de la ciudad, con el Celta de Vigo. De hecho, la trayectoria de Iago Aspas es un elemento de cohesión social, es un orgullo colectivo. Y por eso haremos este homenaje a un deportista de esta envergadura. Finaliza el plazo para presentar enmiendas a la nueva ordenanza municipal que va a regular las tarifas del transporte urbano, que entrará en vigor cuando se adjudique el nuevo contrato de servicios, porque ya sabéis que municipal del Partido Popular hemos registrado en concreto 8 enmiendas a una ordenanza que la única novedad que hace es la subida del precio del billete. El coste en este momento está en 1,63 euros, IVA incluido, y va a pasar a 2,04 euros. Estamos inicialmente en estas enmiendas es que se haga una auditoría externa que garantice que ese 2,04 está correctamente establecido,. Porque nos hablan de costes operativos. Y de costes operativos estamos hablando de todos los costes. Una segunda enmienda que nosotros consideramos que va a tener muchísimo impacto y que debería tenerla en cuenta este gobierno local, y es la creación de un bono mensual sin límites de viaje con una tarifa plana de 20 euros y, al mismo tiempo, un bono anual con un importe de 200 euros, también tarifa plana y sin límites de viajes. Por ser gráfica y poner un ejemplo, en este momento la tarifa ordinaria está en 0,67. Si alguien la utiliza para ir a trabajar, con 22 días laborables, ida y vuelta, estaríamos hablando de 44 viajes. 44 viajes por esos 0,67 céntimos son 29 euros y pico. Con este bono mensual ya estaría ahorrando esa persona directamente esos 9 euros y pico. Y si hablamos del bono anual, ya estaríamos hablando de un ahorro mayor. Entonces. Ante a ordenanza do prezo do bus urbano que o goberno municipal de Abel Caballero quere aprobar ás présas, o BNG vai presentar unha emenda á totalidade para devolver o texto e frearmos desta maneira unha decisión que insiste en hipotecar o futuro do transporte público na cidade de Vigo. Non se trata dun simple debate tarifario, o que está en xogo é o modelo de xestión dun servizo esencial para moitos millares de viguesas e de vigueses cada día. A emenda do BNG está asentada en sólidos argumentos tanto políticos como tamén xurídicos. En primeiro lugar, porque a ordenanza elaborada polo Goberno non é unha proposta normativa pensada para garantir a mobilidade colectiva con criterios sociais, ambientais ou de accesibilidade. É simplemente un traxe a medida do novo contrato de xestión privatizada do bus que Abel Caballero decidiu tramitar de costas á cidadanía sen analizar alternativas e sen un debate público real. O goberno local quere consolidar un modelo de privatización do servizo subordinando o interese xeral ás lóxicas de rendabilidade empresarial e utilizando a potestade regulamentaria como un mero trámite para blindar a súa folla de ruta. Unha folla de ruta que, como xa temos denunciado reiteradamente, o único que vai aumentar no servizo de bus urbano de Vigo é o custo de prestación deste servizo nun 90% e tamén o prezo do billete. Pero sen máis buses, sen máis frecuencias, sen mellores horarios nin tampouco un novo mapa de liñas. O modelo de bus de Abel Caballero é o timo da estampa. Na nosa emenda denunciamos a vulneración dos principios de boa regulación, a ausencia dunha análise rigorosa que compare os custos e os beneficios da xestión pública a través da remunicipalización fronte á xestión privatizada e un trámite de consulta pública claramente viciado que limitou o debate ás tarifas dentro dunha opción xa fechada. A cidadanía de Vigo merecía coñecer e opinar sobre todas as posibilidades, incluída a creación dunha empresa pública municipal que. La policía local de Vigo ha detenido a una joven de 23 años tras intentar robar con un cuchillo en un bar de la calle Isaac Peral. Los hechos ocurrieron en la tarde del 28 de abril, cuando la mujer entró en el local y exigió al camarero el dinero de la caja, llegando a perseguirlo con el arma blanca. Dos clientes intervinieron para evitar la agresión y resultaron heridos, uno de ellos con un corte de mayor gravedad en el brazo. Ambos fueron atendidos en el lugar por los servicios sanitarios, sin necesidad de traslado hospitalario. La sospechosa huyó del establecimiento y fue localizada poco después por los agentes en la calle Arenal, donde intentó escapar y ofreció resistencia. Finalmente fue reducida y detenida con apoyo de la Policía Nacional. La detenida ha sido puesta a disposición judicial. Agentes de la Policía Nacional han evitado que un hombre encaramado al tejado del último piso de un inmueble se precipitase al vacío en Vigo. Tras mantener una conversación de aproximadamente unos 30 minutos con el hombre, los agentes aprovecharon un momento en el que perdió el equilibrio para sujetarlo por los pies y ponerlo a salvo. Por otra parte, también agentes pertenecientes al Grupo de Atención al Ciudadano auxiliaron a una mujer que sufrió un accidente con su vehículo y cayó por un desnivel de unos 2 metros en Vigo. Bueno, a estas alturas ya todo el mundo sabe y conoce que el planteamiento de la Xunta de Galicia y de la Diputación sobre el apoyo a vuelos en Vigo es Una tomadura de pelo y se ríen de la ciudad. Se ríen de la ciudad. Primero, las cantidades son ridículas y segundo, es que no quieren que haya vuelos porque no quieren subvencionar vuelos en el aeropuerto de Vigo. Y quiero citar, porque ayer Rodrigo Lagoa, uno de los grandes expertos y conocedor del ámbito del transporte aéreo en Vigo, señaló que el mercado de los aviones está basado en las subvenciones. Lo dijo literalmente. En suma, hay que hacer contratos de publicidad a las compañías de vuelos para que vuelen. Y eso es una forma de apoyar la compañía. Y lo decía Roberto Lagoa, que decía que el modelo está basado en las subvenciones. En los demás aeropuertos lo usan. Los otros aeropuertos de España hacen el sistema de subvenciones. El aeropuerto de Oporto hace el sistema de subvenciones y Vigo no puede quedarse fuera de este modelo. Decía Roberto Lagoa, está muy bien decir que quieres trabajar en destino. Sí, está muy bien decirlo, pero lo cierto es que cuando hables con cualquier aerolínea, la aerolínea te dice, esto cuesta tanto. Y tienes que hacer contrato de publicidad con esa aerolínea. Y si no, no hay vuelos. ¿Y qué sucede con la Xunta de Galicia? Pues lo que sucede es que no quieren que haya vuelos desde Vigo y no quiere la Diputación pagar los vuelos desde Vigo. Y por tanto, todo el mundo coincide en que tiene que ir a tercios, un tercio al Ayuntamiento, un tercio a la Diputación y un tercio la Xunta de Galicia. Y claro, ¿nosotros qué necesitamos? Primero, el vuelo a Londres. Segundo, reforzar Barcelona. Y despois, pois hai diferentes ámbitos en el que podemos abrir conexiones, pois está Valencia, está Alicante, está Sevilla, está Málaga, bueno, lugares donde ya tuvimos vuelos. Pero claro, ¿qué es lo que sucede? Sucede que estos vuelos cuestan dinero. Y la Xunta de Galicia tiene que pagar y no quiere, y la Diputación tiene que pagar y no quiere. Y por tanto, hubo estos últimos días una reunión en Reus en la que estaban todas las compañías aéreas, estaba AENA y estaban muchos ayuntamientos de España. Vigo estuvo. Y cuando te sientas con las compañías, y como decía Roberto Lagoa, y tiene razón, lo primero que te dicen es, este vuelo cuesta tanto. Y lo tomas o lo dejas. ¿Y qué dice la Xunta? Que no paga. ¿Y qué dice la Diputación? Que no paga. En suma, quieren cerrar el aeropuerto de Vigo. Vigo precisa unha taxa turística de verdade e non apenas un simulacro. O goberno de Abel Caballero elaborou un proxecto de ordenanza de mínimos, de moi mínimos, que apraza o recargo aos cruceiros até xullo de 2027 e pretende aplicar só o 72% do máximo que permite a lei á hora de fixar os importes. Para o BNG a cuestión é clara, mentres a veciñanza sofre as consecuencias da saturación turística, a masificación do centro e unha emerxencia habitacional sen precedentes, o alcalde prefire protexer as contas de resultados das navieiras e dos grandes operadores turísticos por acima dos intereses da cidade. Vigo non pode seguir arrastrando os pés mentres a masificación turística presiona os nosos servizos públicos, encarece a vivenda, como demostra o feito de que teñamos xa 7 pisos turísticos por cada vivenda dispoñíbel para alugueiro residencial, empurra a xentrificación dos nosos barrios e prexudica a calidade de vida da veciñanza cun evidente impacto ambiental. A proposta do goberno municipal é un mero trámite burocrático para cubrir expediente en lugar dun instrumento que sexa de verdade comprometido cos dereitos da veciñanza, coa sustentabilidade e co dereito á vivenda. Por iso, desde o Bloque Nacionalista Galego formulamos un paquete de 15 enmendas para que Vigo estea á altura das outras cidades galegas. A Coruña e Santiago xa aplican a taxa turística e ningunha delas inventou aprazamentos nin rebaixas inxustificadas. En Santiago, a taxa financia a mobilidade sustentábel e a protección do patrimonio histórico. Na Coruña, os ingresos desta taxa vanse destinar en limpeza, en seguridade e na mellora do espazo público. En Vigo, porén, o alcalde optou por unhas contías moi inferiores ás do resto de Galiza, que apenas chegan a 1,20 euros nos cruceiros e deixan fóra milleiros de euros que deberían financiar precisamente servizos públicos esenciais e, sobre todo, políticas activas de vivenda. As emendas do BNG responden a tres grandes eixos. O primeiro, exiximos aplicar o 100% do recargo para que o turismo contribúa de maneira proporcionada ao custo real que xera e na mesma medida que o fan xa as outras cidades galegas. En segundo lugar, propoñemos suprimir todos os períodos de carencia encubertos, nin agasallos fiscais aos cruceiros, nin válvulas de escape a estancias longas, porque a presión turística non espera. E terceiro, e fundamental, queremos amarrar o destino dos cartos ao que de verdade importa, destinando un 40% do que se recade con esta taxa a políticas de acceso á vivenda e o control efectivo das vivendas de uso turístico e o resto a reforzarmos a limpeza e o mantemento dos espazos públicos, pero tamén a alargar a protección do medio ambiente. Agentes de la Policía Nacional han detenido en Vigo a un fugitivo reclamado por estafa calificada y asociación para delinquir. Tenía en vigor una notificación roja de Interpol. Estaba buscado por las autoridades venezolanas por unos hechos ocurridos en noviembre de 2025, cuando ofreció los servicios de logística de su empresa y estafó a un hombre más de 637.000 euros. Además, el detenido extendió el mismo engaño a otras personas que también acabaron convirtiéndose en víctimas, articulando un entramado de estafas con un funcionamiento similar al de un sistema piramidal. La detención se produjo el pasado día 5, cuando agentes del Grupo Operativo de Prevención de la Delincuencia tuvieron conocimiento de que el hombre buscado se encontraba alojado en un establecimiento de Vigo y que sobre él pesaba una notificación roja de Interpol emitida por las autoridades de Venezuela.